Este sábado 21 é a cuarta xornada benxamín individual e probas combinadas na categoría infantil que sirven de clasificatoria para o Campeonato Provincial de Atletismo en pista individual, e o seguinte sábado 28 pois será a sexta xornada de categoría infantil individual en probas combinadas, categoría Levín, homes e mulleres, e tamén é clasificatoria para o Campeonato Provincial de Atletismo. Entre as súas probas prevese que preto de 1000 deportistas pasen polo Estadio da Alta durante estas xornadas. As categorías benxamín, alevín, infantil, masculino e feminino clasificaránse as 16 mellores marcas da totalidade das probas realizadas nas fases previas. Participarán no sábado 21 alrededor de 400 atletas correspondentes a colexios e clubes das zonas da Costa da Morte, Muros, Noia, Santiago, Cerceda e Barbanza. E o vindeiro sábado alrededor de 540 participantes. As actividades enmarcanse dentro do programa de deporte escolar Xogade promovido pola Secretaría Xeral Pro Deporte da Xunta de Galicia.